Teo e o seu can. Un día, Teo e seu pai foron a mercar un canciño. Que pequeniño é, di Teo, e como lle imos chamar? A primeira noite, o canciño non paraba de chorar. Teo ergueuse e foi a ver o que lle pasaba. Shhh, cala, Puck, que has despertar a todos. O día seguinte, levaron a Puck ao veterinario. Vanlle facer moito dano, non quero mirar, dixo Teo. Co seu lindo colar e a súa correa, Teo xa podía pasear pola calle. A prima de Teo dixo: imos lle amosar a meus pais. Teo anda moi enfadado con Puck porque anda a reviralo todo. Tirou do mantel e tirou o té máis o chocolate. Puck fuxiu da casa para vivir a súa primeira aventura. Teo estaba moi triste porque pensaba que non o ia volver a ver. Todos os amigos de Teo axudaronlle a buscar a Puck. Logo de moitas horas buscando, atoparon a Puck. Estaba moi asustado e ferido. Teo e seus pais decidiron levar a Puck a clases de adestramento. Puck divertíase moito saltando algo. Na praia, Puck e máis Teo divertíanse moito nadando e tamén foron recuperar o gorro de tía Rosa que co vento marchara para o mar. Teo e seus primos ducharon a Puck para presentalo a un concurso de beleza. Teo desfila con Puck diante de todo o público. Súa nai está moi preocupada porque todos os cadelos eran moi bonitos e Puck non tiña moitas posibilidades de ganar. Puck gañou o primeiro premio e Teo ergueu a súa copa de vencedor. Todo o mundo lle aplaudiu.